choque. Eu digo e predizco o futuro que Ciri, cando lle faga caso a unha destes amigos, a non ser que sea Nerea, vai desaparecer. Ciri, ¿dejarías a tus amigos por un ligue? No. Además es verdad cuando lo dices. Sí. Claro, pero mira, eso es muy fácil decirlo así en abstracto, pero si tú tienes un viaje A ver. y puedes irte con tu novia o con tus amigos, tienes un mes para viajar, ¿qué harías? Depende del viaje. ¿No puedes llevarte a tu novia con tus amigos? Se os cae mal a todos. Si no nos gustará para ti, ¿prefieres que te lo digamos o que no? Esto ya está derivando en otros. Sí, claro. Sí, Luego prefieres vale que... lo que me salga de los cojones. Pero tú prefieres que te lo digamos. Si no me gusta, o sea, si nos cae bien a vosotros. Claro, pero si no nos gusta para ti. Vos decide, logo se vos mando a merda, pues xa está. Pues muy bien. Veña. Pois vale. Vente, Nere. Aquí estamos na Milladouro de Vitoria. Aí va la hostia. Que é a única frase que sabemos decir con acento vasco. E como no, bicis por todos os sitios. Eu penso que debe ser a cidade de España máis cómoda para andar en bici e mellor preparada para andar en bici e onde a xente está acostumbrada aos ciclistas. Agora estamos no Monte Armentia, vale, porque alrededor de Vitoria hai un anel verde, como está aquí sinalizado, é dicir, unha rede de parques que rodean Vitoria. Entón hai unha ruta tanto para facer a pé como facer en bici. Son 33 km e vai pasando por unha serie de parques que están aquí todos marcados. Nos ahora mesmo estamos en ese no Armentia. E nada, non a vamos facer inteira porque levamos 2 horas buscando o anel este verde e acabamos de atopar e non nos vai dar tempo de facelo porque fai moito calor, pero nada, que alguén que lle guste a bici e veña por Vitoria, pois é unha boa cousa para facer. 33 km nunha mañá, fanse ben porque non hai moitas subidas e está perfectamente sinalizado. Temos que deixar as bicis porque o camiño é intransitable, con pedras, con buracos e fai un calor, son as 12 menos 20 con ola de calor. Cantos graus estaremos? Pues igual, pues, no, 35, 37. 30 largos, levamos seguindo un bo anaco a sinais dun castelo e vamos cara ao castelo. Agora xa sí, porque sí que hai que chegar. Igual chegamos ao castelo, quedan 4 pedras tirados no chan. Xa. Pero Creo que é moi probable eso. Menos mal que hai sombra de vez en cando. E menos mal que como mercamos auga, que viñamos sin auga. Sí, Somos lo demos. o froita. Bueno, aquí por lo menos temos unha foto de como era no pasado. Cagateis, digas bonos ya, este mes hasta el 16. 50 minutos por 2,5 euros. Así eran as chaves aquí, porque non podían ser de metal que se corroían pola sal, entón eran de madeira. Entonces levantaba y así se podían abrir a porta. Así pechaban os almacenes, e se non,
Se a chave non coincidía, que pasa? Quita a chave de arriba e que pasa abaixo? Que non abre. E cacha chave. Xa, que pasada. Bueno, vamos. Pois, estes valles de sal son os máis antigos de España, datan de hai máis de 7.000 anos. Entón, que pasou? Que pouco a pouco foise abandonando porque non eran competitivos con outras salinas xa máis modernas. Entón, no 1999, as poucas familias que quedaban decidiron agruparse ou facer un proxecto común co organismo público. Entonces agora, a parte de explotar as salinas, tamén se fan visitas. Entonces fai que agora pouco a pouco se este recuperando as partes abandonadas do valle e que non acabe desaparecendo do valle, da salina. A ruta acaba no que lle chaman eles pois, como un spa. Basicamente é un sitio onde podes meter os pés en auga salgada. Estás sentado nuns bancos así, enfrente, con estas vistas. E a visita é super recomendable. Non vou dar datos da visita porque son tantos que estaría aquí falando minutos. E non é do caso. A entrada 8 euros e co carné xoven, con carné estudiante 6, ou de profe. Acepta un carné de profe tamén. Ao final resulta que vale para algo. Unha idea do salgado que está isto. Mira, Nere, meteu aquí as pernas un momento, non sei se apreciará. Está xa con toda a sal precipitada nas pernas e as mans. Nere en salmuelo. Mira, para que te conserves sempre así de xoven e bella. Gustouche? Pois suscríbete e para atopar máis información, bota un ollo á descripción. Thank you.